Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información neste xoves día 23 do mes de abril na radio e na televisión municipal de Cerceda. Na xornada de hoxe falaremosles da festa da terceira idade. Saberemos cando vai a ser e tamén xa que van máis de 200 persoas inscritas. Falaremos das axudas á natalidade que xa se convocaron e xa se poden solicitar dende onte. E tamén falaremos de un contacontos que haberá mañán venres na Silva. Están a tempo de solicitar ao servicio de recollida de plástico agrícola, que vai a ser, neste caso, a semana que ven, e falaremos de renovación de plaza dos cursiños de natación. Estos serán a partir do mes de maio. En canto a obras, na xornada de onte, o alcalde de Cerceda fixo un repaso de obras que se están levando a cabo por todo o concello para comprobar o seu estado e estivemos con ele, numerounos gran parte dela e estivo tamén presencialmente en algunha delas máis significativas. De eso falaremos e coitaremos o alcalde falándonos dela. E tamén falaremos do Atlético Cercedense femenino que estiveron na xornada de hoxe en Radio Cerceda, partes dos seus componentes, xa que esta fin de semana fará unha homenaxe ás pioneiras do fútbol femenino alá polos anos 70 en Cerceda, ademais de que si vencen se poden proclamar xa campeonas matemáticamente e ascendidas de categoría. Falaremos tamén de que o Concello de Cerceda se opón á planta de biogás proxectada para Soantres. Falaremos da limpeza de fincas para prevenir incendios, da ITV de turismos, estamos a xoves e repasamos xa o calendario deportivo desta fin de semana, pechando co tempo donde mañán a situación volverá a ser semellante a de hoxe. Dende a pasada semana xa se poden anotar para a Festa Social dos Maiores de Cerceda, que vai a ser o 23 de maio, do próximo mes de maio, e será como nos últimos anos na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde, donde, como sempre, haberá unha recepción, haberá un gran xantar popular e tamén haberá música e sorpresas. As inscripcións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais ou por teléfono no 981 68 60 68. Ambas as dúas cousas, tanto a chamada por teléfono como presencialmente, teñen que facelo polas mañáns. É dicirlle que a día de hoxe xa superan as 200 as persoas anotadas, o que fai que volveremos seguramente a superar amplamente as 300 persoas anotadas para esta festa social da terceira idade de Cerceda, que lembren e tomen nota, vai a ser o sábado 23 de maio. Están a tempo de anotarse. Mais temas, tamén na xornada de onte abría o plazo para poder anotarse ou para poder solicitar, mellor dito, as axudas á natalidade que convoca o Concello de Cerceda nun pago único de 300 euros por fillo nacido, por adopción ou por acollemento. Esta presentación de solicitudes se pode facer xa unha convocatoria que ten como obxectivo que as familias do Concello de Cerceda teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento da poboación municipal e o seu rexuvenecemento, evitando o despoboamento rural. Serán persoas beneficiarias, os proxenitores ou, no seu caso, acolledores dos menores nacidos, adotados ou acollidos entre o 1 de novembro o pasado ano 2025 e o 30 de outubro deste ano 2026. Os pais, nais, titores ou acolledores ou polo menos un dos proxenitores, así como o propio menor nado adotado ou acollido, deberán estar empadroados no momento da solicitude no Concello de Cerceda. A persoa solicitante da axuda deberá comprometerse a seguir empadroado no Concello tanto el como os menores obxecto da axuda por un período de alo menos 2 anos. A cuantía da axuda, como decíamos, chega ata os 300 euros. E a plazo un pago único de 300 euros que xa poden solicitar. Poden solicitalo pois presencialmente no rexistro na planta baixa do Concello ou pola sede electrónica municipal www.cerceda.org.
Máis temas, falamos agora de un contacontos que haberá na Silva mañán venres. O segredo da biblioteca de Trémola Teatro será o contacontos que mañán venres día 24 de maio poden ver a partir das 5 da tarde na Biblioteca Municipal da Silva. Lembren que é gratuito e mañán a partir das 5 da tarde na Biblioteca Municipal da Silva unha edición de contacontos para toda a familia coa obra O segredo da biblioteca de Trémola Teatro. Falamos tamén agora da recollida de plástico agrícola, porque o vindeiro martes, día 28 deste mes de abril, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda que o soliciten. O procedimento para solicitalo é o de chamar por teléfono o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 046 776 polas mañáns, ou tamén achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello polas mañáns. Aí deben solicitar o servicio indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Tamén lles avisamos aos usuarios da piscina climatizada de Cerceda que xa hai plazos para renovar plaza. En calquera caso, o plazo para renovar plaza, se queren manter o día e a hora, será do 4 ao 15 do próximo mes de maio. E para novas plazas ou cambiar de día e de hora, será do 18 ao 29 de maio. Xa no mes de xuño é cando deben de formalizar directamente a plaza no rexistro. Todo hai que facelo de xeito presencial polas mañáns de 9 a 2 no Concello, ou tamén poden facelo pola sede electrónica dende a casa, pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Agora falámosles de obras. Na xornada de onte, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, acompañado por concelleiros Ángel Gestal e tamén acompañada por Catrina Queijo, repasaron obras por todo o Concello para ver cual era nestes intres o seu estado, especialmente aquelas que estaban xa prácticamente rematadas en execución ou a piques de comenzar. Por exemplo, en Meirama repasaron a depuradora, a nova depuradora e a escola unitaria na que se está facendo un illamento e unha eficiencia enerxética, así como tamén o aparcamento na iglesia de Meirama. En Cerceda se achegaron o saneamento en Ribasoutas, tamén un anexo no Roxo e na rúa Rosalía de Castro. En Caixas estáse asfaltando o traxecto da Abelleira a Boedo, mentres que en Xesteda un camiño en Xesteda e camiño do Monte. En Rodís, en Barazal de Abaixo, pluviais en Sandián, Cova das Andes, en Vilarbello e abastecemento tamén ali mismo. En cantos campos de fútbol repasaron o campo de fútbol do Outeiro e tamén o do Rodís, no que se está levando a cabo as obras. En concreto, en saneamento, levan xa máis de 1 millón de euros nestes meses en todo o territorio municipal. Nos estivemos co propio alcalde de Cerceda in situ, en Meirama, que nos falaba de todo elo. Pois hoxe estamos a facer unha visita ás distintas obras que temos previsto e que temos en execución na parroquia de Meirama, empezando por este inicio na escola unitaria, que é unha obra de illamento, de eficiencia enerxética, que vai mellorar o consumo, no sentido de que vai a supoñer un aforro importante e tamén vai a mellorar o confort das persoas que aquí asisten, de aí a importancia social que ten esta actuación. Por outra banda, temos xa en gran estado de execución a depuradora de Meirama e tamén vamos a iniciar en breve, que xa está contratada, a segunda fase do aparcamento na zona da igrexa de Meirama. O certo é que é unha parroquia con marxe de mellora, con necesidade de mellora, e paso a paso a nosa intención, lóxicamente, é irlle dando ese avance. Sen dúbida estamos falando de 3 infraestructuras moi importantes. Por un lado están as de servicios, como ven sendo a depuradora. O saneamento é un ámbito no cal levamos investidos neste mandato, e non levamos investidos de momento, pero entre o proxectado e investido estaríamos falando en torno a 1 millón de euros. Estamos tamén executando o saneamento en Ribasoutas, en avanzado grado de traballo tamén, e despois a escola unitaria, como ben digo, é un lugar que aglutina moito a nivel social, que dinamiza, é importante no rural, especialmente nas parroquias, pois darlle ese impulso, e despois o aparcamento de Meirama, se ben é certo que ata agora na zona da igrexa se estivo empregando, e foi funcional,
ten unha necesidade de mellora, ten un potencial de mellora, o cal vamos a tratar de facer realidade, non? Entón é un pouco o tema, darlle impulso a 3 infraestructuras que despois iso non vai, digamos, confrontado con outras obras e outras actuacións que podemos facer na parroquia, como un muro en Picardel, e tamén outras referidas a asuntos que teñen que ver co firme en distintos accesos ao longo do territorio da parroquia. Bueno, aproveita vostede hoxe para visitar máis obras e comprobar como están funcionando, como se están facendo, e evidentemente queremos que nos enumere algunha delas. Boedo, por exemplo, é importante, non? Por exemplo, o aglomerado da Abelleira a Boedo, que se está botando neste momento, que é unha obra que prácticamente se está finalizando, se ben é certo que da zona da Abelleira cara á Marquesina se executarán tamén unhas conetas de formigón, que é algo moi solicitado, que xa se viña planteando dende fai 3 anos, non constou no proxecto nun primeiro inicio, e vaise executar de igual modo, vaise tramitar e levar a cabo. Neste momento se está aglomerando ali, tamén se fai o propio coas pluviais en Sandián, e vai na liña tamén do que se vai facendo en Brazal, en Vilar Vello, en Cova das Andes, obras todas elas en avanzado estado de execución, e que esperamos que os veciños desfruten moito, non? Porque ao final tamén se fan para que gusten e tamén para escoitar calquera outra cuestión que non vai aparellada a esa satisfacción, que ás veces, oye, non todo gusta, pero aquí estamos tamén para escoitar o que se nos diga. Nós seguimos unha linealidade, non facemos obras por cuestións demoscópicas, facemos unha linealidade que se vai vendo ao longo do mandato, e creo que ese ritmo é continuo, demostrable no 24, no 25, así o será no 26, e agardamos tamén que durante o ano 27, polo tanto, visitas deste tipo vanse seguir dando periódicamente. Sen ir máis lonxe, está a piques de comezar a obra do camiño nas Encrobas, na zona de Pontoxo, que tamén leva aparellado a mellora do Piñeiro a Sandián, distintos asfaltados na parroquia de Cerceda, cara a zona da Capela e Parada, en Coence, Lavandeiras, un ramal na zona da Avenida da Coruña. O certo é que o noso ritmo é continuo, así se demostra, será tamén en beiras rúas, en sendas, en saneamentos, en firmes e tamén nos edificios. Hai que darse conta que en breve iniciarase a actividade na Escola Infantil Municipal, os campos de fútbol que tamén procederemos a visitar hoxe, e polo tanto, xa digo, nós imos a levar sempre un ritmo continuo, e non só de execución, senón tamén de mantemento, porque hai contratos pendentes, como son limpezas de cunetas e desbroces, que agora entramos nunha época importante, sinalizacións, bacheos, que agora, pois, desde logo estamos nun momento para darlle impulso, sobre todo a vida conta do que ti comentas, non? Da meteoroloxía favorable que vai a prol dese tipo de traballos. Cambiamos totalmente de tema para falarlles agora do Atlético Cercedense femenino, porque si ao longo destes últimos meses, ou mellor semanas, dábamos a noticia de que se proclamaban xa campeóns o equipo cadete brillantemente antes de cando quedaban 3 xornadas para rematar a liga, o equipo cadete do Atlético Cercedense agora lle toca turno o Atlético Cercedense femenino, que estivo na xornada de hoxe en Radio Cerceda. Hoxe pola mañán o Atlético Cercedense femenino era protagonista nas mañáns de Radio Cerceda con Marisol Rodríguez. Este próximo domingo xogan a 1 da tarde no Roxo e o seu partido de liga, que no caso de vencer se proclamarán campeoas e ascenderán matemáticamente a falta de 2 encontros. Esta temporada militaron na terceira categoría femenina galega no grupo 2. Gañou 17 partidos, empatou 2 e non perdeu ningún encontro. En este caso chegaron a meter ata de agora 110 goles a favor. Laura Raña é a máxima goleadora do equipo con 40 tantos. O entrenador é Óscar Barrientos. Este domingo farán unha homenaxe a aquelas mulleres pioneiras do fútbol cercedense alá polos anos 70. Estiveron no programa de hoxe Ainhoa Denis, Uxía Casal, Paula Reimúndez como xogadoras, pero tamén Gloria Bocixa como directiva, así como Marga de la Iglesia como delegada e segundo entrenador Jesús Santo. No informativo de mañán teremos a oportunidade de ver unha reportaxe.
Máis temas, o Concello de Cerceda tamén se vai a opoñer a planta de biogás que está proxectada en Soandres, no límite con Cerceda e Culleredo. Precisamente os alcaldes de Culleredo e de Cerceda pois se reuniron para abordar esta cuestión e manifestar a súa oposición ao proxecto da planta de biogás para Soandres que se construirá nunha zona moi próxima a ambos os dous concellos. En este caso, decirlles que os rexidores avanzaron que farán un frente común para defender os dereitos dos veciños e para tal fin contactarán tamén co seu homólogo larachés. Critican o emplazamento elexido para o proxecto e sinalan que terá un impacto negativo relevante para o entorno, destacando, por exemplo, a proximidade co río Anllón. Ambos os dous concellos van a presentar alegacións. Mais temas, agora falamos da limpeza de fincas, porque o Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manterse limpa unha franxa de 50 metros ao redor do solo urbano, do núcleo rural, urbanizable, de edificacións e vivendas ilhablas, de urbanizacións de parques ou de instalacións industriais. Cambiamos de tema para falarlles da ITV de Turismos. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismo se vai a desplazar ao Concello de Cerceda pois o vindeiro mes, en maio, os días 6, 7 e 8 de maio se pode pasar a ITV de Turismos en Cerceda nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Se queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. En canto aos partidos da fin de semana, imos a repasalos, comenzando pola primeira categoría Galicia, donde o Queixas vai a xogar no Municipal de Laracha contra o Club do Mar. Un Queixas cómodamente instalado na mitade da clasificación, facendo unha gran temporada, vai a xogar fora da casa o domingo, ás 5 da tarde. Club do Mar, que vai segundo na Liga, contra o Queixas o domingo ás 5 da tarde no Municipal de Laracha. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense loitando por engancharse os postos de ascenso, aí a posibilidade de unha terceira plaza de ascenso, xogará en Abellá. Abellá, Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 12 do mediodía en Abellá. E logo temos un derbi do Concello entre o San Martiño e o Rodís, dous partidos que están ao alza nesta última parte da Liga. San Martiño-Rodís, o partido é o domingo ás 11 da mañán no campo do Roxo de Herba Natural. San Martiño-Rodís, domingo ás 11 da mañán. Dous equipos que están agora en un gran momento deportivo. Decirlles que imos a falarlles tamén de o fútbol femenino, porque o Atlético Cercedense, que é líder intratable sin perder ningún partido, recibe na casa o Negreira. O partido é o domingo a 1 da tarde, como decíamos onte, e o Atlético Cercedense de vencer nese encontro, se proclamará matemáticamente campeón a falta de 2 xornadas e tamén ascendido. Os xuvenís, tamén loitando por salvarse, xogan na casa contra o Atlético, contra o Arteixo B. Atlético Cercedense Xuvenil, Arteixo B. E pasado mañán, sábado, ás 8 da tarde no Roxo. Os cadetes xa están xogando a Copa nunha liguilla e van a xogar contra Oza Cesuras. Oza Cesuras, Atlético Cercedense, o domingo ás 12 do mediodía no campo do Loureiro, lembren, na Copa de Cadetes. Os infantil xogan na casa, Atlético Cercedense Infantil, Xuventude Laracha. O partido é o sábado ás 6:15 da tarde no Roxo. Uns infantís tamén loitando por estar nas dous primeiros postos da clasificación. Os alevíns, o equipo A, xoga na casa Atlético Cercedense Sada o sábado ás 11 da mañán no Roxo. Pola súa parte, o Benxamín A xoga na casa Atlético Cercedense Benxamín A Pastoriza o sábado ás 11:10 tamén no Roxo, e o equipo B xoga tamén no Roxo, pero antes, Atlético Cercedense Benxamín B Brexolema, sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os prebenxamín xogan tamén na casa Atlético Cercedense Prebenxamín Pastoriza o sábado ás 12:20 no Roxo.
E no fútbol de veteranos, o San Martiño, que tamén xa brillantemente se proclama campeón e ascendido, xoga contra o Miño na casa, o sábado ás 4 da tarde no campo das Tinajas. E tamén pola súa parte, o Cerceda xoga en Teixeiro, Cerceda de veteranos, o sábado ás 5 da tarde no campo do Carregal en Teixeiro. E na segunda B de veteranos hai un Rodís, SPM, xogarán xa, o xogarán, mellor dito, o próximo xoves. Aplazan o partido para o xoves que vendía 30 ás 8 da tarde no campo das Tinajas. Rematamos co tempo. Mañán venres Galicia quedará nunha situación intermedia entre as altas presións situadas nas Illas Británicas e as baixas presións nas Azores, que deixarán aire frío en altura, polo que teremos mañán certa inestabilidade atmosférica. Así agardamos ceus parcialmente cubertos, con nubes baixas e brétemas a primeiras horas no litoral, e decirlle que o resto do día serán nubes altas que non impedirán en gran medida o paso do sol. Pode haber algún chubasco de carácter trebuento pola tarde nas zonas de montaña e as temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán frouxos pola mañán do suroeste virando a noroeste no transcurso do día. Pois co tempo rematamos este informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.